Bueno, pois moi bo día a todos e a todas e gracias por asistir a esta rolda de prensa na que xa paso a dar conta dos asuntos máis relevantes que vimos de aprobar na Xunta de Goberno. Hoxe sacamos adiante un importante investimento de case 2 millóns de euros dirixidos a actuacións encamiñadas a ofrecer máis e mellores servizos aos veciños e veciñas desta provincia. Aprobamos o convenio de colaboración coa Universidade de Santiago de Compostela para potenciar o campus lucense, no que un ano máis a institución provincial, a Deputación, vai achegar a esta universidade 370.500 euros para impulsar a excelencia formativa do campus Terra e afianzar o carácter universitario da provincia. Este é un convenio que vai a servir para financiar diferentes actividades de todo tipo que contribuirán ao reforzo de institutos e centros de investigación, tamén a mellorar infraestructuras docentes, facer divulgación científica a través de cursos, congresos e seminarios e tamén para outras cuestións como promocionar as titulacións do campus de Lugo. Como xa sabedes, na Deputación de Lugo cremos na educación pública, universal e de calidade, como unha ferramenta para garantir a igualdade de oportunidades para toda a cidadanía. Así o demostramos impulsando a creación do Campus Terra e apoiando os seus intereses e a súa actividade ano tras ano. Estamos convencidos de que o noso campus, o Campus Terra, é un dos grandes motores da provincia, pola propia actividade que xera a comunidade educativa en sí, na economía local, sobre todo na cidade de Lugo, pero tamén pola transferencia do coñecemento e innovación ao tecido productivo. Así que, por esas dúas cuestións, cremos que debemos de apoiar a este campus que é tan importante na provincia. Por outra banda, tamén demos luz verde a outras 4 colaboracións con concellos e entidades da provincia por un importe de €500.000. En Cervantes achegamos 111.000 euros para o condicionamento de camiños nas aldeas de Opiornedo e Riamonte de Arriba e tamén nas parroquias de Vilarello, Santalla, Vilasante e Vilaspasantes. Ademais, gracias a este investimento, financiaremos a compra de 4 quentadores para o polideportivo no que realizan eventos importantes para o municipio como son as feiras de artesanía, a degustación da tenreira ou a festa dos maiores. O Concello vai aportar preto de 90.000 euros para estas actuacións e así completar un orzamento conxunto dun total de 200.000 euros. Tamén vamos a chegar 113.000 euros á Fundación Terreo no Concello de Ribeira de Piquín para a adquisición de maquinaria, instalacións e obras que melloren a productividade das súas actividades agrícolas, acuícolas e gandeiras. Entre outras actuacións, gracias a esta achega da Deputación, que completa a Fundación Terreo con 2.165 euros, poderase construir un tanque para a piscifactoría, adquirir un vehículo frigorífico e tamén unha fresadora. No Concello de Lourenzá investiremos 111.000 euros para mellorar a nave municipal do recinto feiral de Ponte de Cuñas. Gracias a esta actuación, a Deputación contribuye a eses 25.000 euros que vai a chegar ao Concello para acondicionar a dotación para convertela nun centro multiusos. As obras a financiar con esta colaboración serán a sustitución da cuberta e tamén o tapiado dos frontóns da edificación. En Guitiriz colaboraremos con 143.000 euros para unha decena de actuacións, mellorar a drenaxe de camiños nas parroquias de Roca, Buriz e Vecín, acondicionar o espazo destinado a almacén no campo de fútbol de Suso da Cruz ou mellorar a esplanada destinada a aparcamento no de Noreña Basanta, en Parga. Esas son algunhas das obras que vamos a abordar con este investimento. E, por outra banda, e xa para finalizar, en materia de contratos, direivos que hoxe aprobamos diferentes cuestións para mellorar o servizo que a Deputación de Lugo presta a todos os veciños e veciñas desta provincia. Licitamos por case 77.000 euros o mantemento por un ano da aplicación que utiliza o Servizo de Recaudación da Deputación para a xestión tributaria, a contabilidade e contas da institución provincial
e, sobre todo, dos concellos que teñen delegado o cobro das súas tasas e impostos nesta institución. Sabedes que, nese sentido, o Servicio de Recaudación actúa como un ente que traballa para os concellos en base aos datos, os padróns que les nos fan chegar para o cobro de diferentes recibos que repercuten directamente nas arcas dos concellos, é dicir, que se ingresan directamente nas arcas dos concellos. Ademais, tamén adxudicamos un contrato por 2 anos por preto de 300.000 euros para seguir avanzando na ciberseguridade da institución, un servicio de oficina técnica que prestará Telefónica Soluciones de Informática e Comunicaciones de España SAU por un período de 2 anos, con posibilidade de prorrogar por un máis. Este contrato vai a supor tamén adaptar os procesos actuais á normativa do Esquema Nacional de Seguridade. E, por último, fixemos tamén a aprobación da adxudicación dun contrato por 23 meses e máis de 774.000 euros para a suministración de combustibles para o parque móvil. A adxudicataria é a empresa Solred Sociedade Anónima, que ofertou un desconto do 17,9% e este contrato entrará en vigor o próximo mes de decembro e rematará en novembro do 2026. Así que, como vedes, esta foi unha xunta de goberno de moitos proxectos para diferentes concellos da provincia de Lugo, pero tamén para o normal funcionamento desta institución a través dos contratos que aprobamos. E nada máis, pola miña parte. Preguntas non hai? Pois moitas gracias e boa fin de semana.